gusta sacar do letargo os Gústame estudantes. non letargo comigo, me gusta que discutan entre eles. Entonces, me gusta que falen entre eles e que se interesen polo tema, e eu quedo moi contento cando quedan discutindo fora do tema que toquei, porque é que se implicaron. Entonces, xa que saquei o tema, porque se que impliquen con el emocionalmente e que podan discutilo. En ese momento ti entras tamén a discutir con eles fora. No, pero quedo escuitando e veo que discuten, entón eso que me agrada, que o tema pues, non foi máis alá da media clase, sino que viron que hai unha polémica e que poden entrar a discutir dele, como os politólogos ou xornalistas que van a ser o día de mañá. E agora, a pesar de non consultar redes sociais, con moitos perfis creados por estudantes que te reproducen as frases, que, bueno, pois que se montan unha enquisa no xornal e sais como máis votado para facer o pregón do apóstolo, que dicir, ves moita popularidade entre os alumnos. Non sei se entre os alumnos, sei que iso do apóstolo debe ser por os tuiteros, que non sei que alguén subiu a cousa vosa a rede e os tuiteros puxeron a votar e como os tuiteros deben conocer moi tuiteros, tiktokers ou estas cousas que hai agora, instagrams, estas cousas que hai agora. Entonces, deberon non votar e saliu, eso non ten sentido ningún, además eu non teño mérito ningún para ser. Pero bueno, pero que dicir, popular é indudable que eres na USC, que dicir, como a que chacas esa popularidade? Non o sei, é que un señor me dixo porque non o buscaba. Que se estás buscando ser o que non eres, pero se eres así como son eu, é que eu son así. Son... Franco, o sea... No, son como salín, eu que sei. Entonces, eu sei, pois debe de gustarlle a xente, a algunha xente debe gustarlle ese tipo de cousa, outros supoño que non. Vento este despacho no que hai moitos recordos dos alumnos, non? Caixas de puro que non se fumaron, moito libro, moito, bueno, pois recortes de xornal que antes te gustaban. Agora hai outros medios, agora xa os guardas no móvil, así. Moita xente se pode preguntar como é ese profesor, pois esa faceta máis humana. Ti como te describes? Sei, porque non me podo ver a mí mismo, porque levo toda a vida comigo mismo, non me sei definir, porque tendré que ser definido desde fora. Pero serás un lector... Sí, basicamente paso o día estudiando e escribindo. E basicamente a miña vida é bastante aburrida, non é unha vida así glamurosa, ni moito menos. Estou na miña casa, como eu xa sei vello, estudiando os libros da semana ou os temas que está investigando en ese momento. Pero tes unha cousa, quer dizer, que mantés o entusiasmo... Non, claro, todo que me queda tanto por aprender, que iso pode parecer un tópico, non? Pero que hai temas, cada día descubres un montón de temas super interesantes para estudiar e o que che dá rabia non te tempo suficiente para tocalos.